Tamén houbo xornada na terceira división, o Compostela derrotou o Arenteiro no Vero Boquete por 3-0, primeiro un tanto de Aitami, que chegou no último minuto na primeira parte. Brais Abelenda poñía o segundo nunha contra iniciada por Marco Remeseiro. E finalmente o capitán Mon ia asinar o terceiro e definitivo dos composteláns.